Hola, buen día a todos y a todas. En principio, muchas gracias por asistir a este acto de presentación del segundo Festival Internacional de Teatro Ponte en Escena 2014, que se vaya a realizar aquí en Gondomar. Dar las gracias aquí a Consellería de Cultura de la Xunta de Galicia, a las personas de Jesús Vázquez, consellero, y Anxo Lorenzo, secretario general de Cultura. También o delegado de Educación, César Ares, de Xunta de Galicia, o alcalde de Gondomar, Fernando Quitián. Y las dos partes implicadas en este proyecto, en este festival, tanto a Santi Veloso, de Ponte nas Ondas, y a Fran Núñez, de Limiar Teatro. Bien, yo voy a ser muy, muy breve con el tema de la presentación del festival. Decir que este año, en 2014, medramos con respecto a 2013, en 4 días, que este año los ámbitos donde se vaya a hacer, o año pasado intentamos hacerlo en auditorio, o fixemos en auditorio municipal, en la Taberna 4 Camiños, y este año también vamos a hacer espectáculos de rúa. Medramos también ca programación, que crecemos con espectáculos, con países, y de feito venos alguna compañía do Brasil, Portugal, de Francia y gallegas, claro. No nome de Ponte nas Ondas, é unha satisfacción presentar esta segunda ponte, non? Que xusto coincide co 20 aniversario de Ponte nas Ondas, e por tanto, todo o mundo sabe que a nosa especialidade é a de facer pontes, non das que fan os enxeñeiros, senón das outras que son un pouco máis longas e se estenden un pouco máis tanto xeográficamente como no tempo. A aposta de Ponte na Escena, eu creo que está aquí clara. Facemos un festival ambicioso coa vontade de que perdure non só en Galicia, en Portugal, sino no Brasil, pero, por exemplo, este ano hai unha compañía francesa que fai teatro tamén en portugués. Hai unha liña, creo que é clara, que este festival é posible polo apoio primeiro que hai desde Galicia, pero eu quería destacar tamén o apoio que hai desde Brasil. É dicir, hai os grupos brasileiros están aquí porque fomos capaces de xuntar sinerxias de Brasil está apostando pola internalización da súa cultura, non? Entón hai grupos que están facendo residencias artísticas en Portugal e que eu creo que somos veciños, estamos ao lado e temos que aproveitarnos un pouco dese refluxo que chega desde Brasil, pero tamén, porque non, ser ambiciosos para que o noso teatro poida chegar alá de volta, digamos, non? E que haxa esa circulación. Fran, vai vos a falar un pouco de todas as propostas, pero eu xa, para rematar, destaco a aposta que hai este ano tamén por relacionar o teatro coa escola, é dicir, de levar a ofrecer propostas para os centros educativos. Sabedes que esa é a liña de traballo de Ponte nas Ondas, e tamén hai unha integración de música, documental, hai unha exposición, é dicir, o festival vaise ampliando e vai tendo unha oferta diversa para todos os públicos, non? A idea deste ano foi consolidar o festival, ampliálo no posible, xerar novas liñas de programación, e por exemplo temos unha nova liña de programación que é, aparte de Galicia, Portugal, Brasil, e outras lusofonías, que é xente que actúa en galego, en portugués, pero non é a súa lingua nativa, e quixemos poñer en valor a escolla de algunhas compañías por crear en galego ou portugués non sendo. E este ano temos unha compañía francesa, Gudu Teatre, formada por unha española e unha franco-libanesa, que estrearon o seu espectáculo e o crearon en residencia en Oporto. Despois temos outra liña, que era conseguir máis espacios. O ano pasado tivemos sala, tivemos un bar que era 4 Camiños, este ano conseguimos espectáculos de rúa que se van a representar non só en Gondomar, tamén en Baiona, e aí temos unha piscadela de cara a poder facer un festival non só local, senón comarcal, que inclúa pois o mellor Baiona, Nigrán, Gondomar. Dentro da liña de programación, como ben dixo Santi, ampliamos a público infantil e a campaña escolar, pois é un dos piares
de Ponte nas Ondas e nos parecía fundamental que o festival tivese ese contido. E por último, facer un destaque de que xa o ano pasado pasou e este ano volve a acontecer, máis do 50% das propostas teñen dirección ou dramaturxia ou producción executiva de mulleres, e creemos que iso é importante, aposta en valor da muller creadora dentro da lusofonía. E a programación comeza os xoves, pola mañán en campaña escolar con Viravolta, co espectáculo Barriga Verde, pola tarde abre o festival, digamos, a público xeral, coa proxección do documental Morrou Demo, acabouse a peseta, que a continuación vai o espectáculo Barriga Verde xunto cunha exposición, e parecenos moi interesante porque pon en valor o títere tradicional galego, rescata a figura de Barriga Verde, e entronca co títere europeo, é dicir, poñera o teatro galego e portugués en contacto co teatro universal. O venres pola mañan temos un espectáculo infantil da compañía Bocachone de Sao Paulo, xomente imoso que non quería morrer, tamén en campaña escolar, e pola tarde Bocachone vai pôr en escena unha obra de Machado de Asís, A Igrexa do Diabo, que Machado de Asís é un dos grandes clásicos da literatura brasileira, e un espectáculo con 11 actores que gañou o premio nun dos festivais nacionais de teatro de Brasil ou de São Paulo. Entón é un espectáculo grande e é difícil hoxendía poder ver un espectáculo de 11 actores, o que decía Santi, gracias a esa sinerxia que o goberno de Brasil é o que paga parte das pasaxes, e podemos ter unha compañía con 11 actores máis técnico en Galicia xirando. O día seguinte, pola mañán, temos un encontro coas compañías que veñen de FAFE, Cidade das Artes, unha residencia artística moi interesante que promove o encontro tamén de artistas galegos, portugueses, brasileiros, e van a vir con parte dos espectáculos que teñen. Despois ese encontro con todas as compañías, aberto a todo o público que lle apeteza participar, para intercambiar, para estar aí, vai a actuar Toca de Teatro, Mar en Barxas, cun espectáculo que calquer cousa a xente inventa, e xa no título está o tema, que é En Bar, é un espectáculo sen cuarta parede, sen nada, a corpo descoberto, e mediante interacción co público, Maren Bargens, que é unha directora e actriz con unha grande trayectoria en Brasil, pois vai crear en función do feedback que o público lle dé no bar, unha proposta arriesgada e moi potente, que creemos que vai funcionar moi ben. Pola tarde teremos os espectáculos de rúa en Baiona e en Gondomar, un espectáculo para todos os públicos creado por FAFE Cidade das Artes, pola residencia, que é Cedo Pipo Matasete, que é interesante porque rescata unha lenda de tradición oral dalí de FAFE e a pon sobre as tabuas, que é a lenda da serpe das sete cabezas. Pola tarde, a última hora, sobre as 10, temos o espectáculo Némesis de Toca de Teatro, que Toca de Teatro como compañía ten moitísimas mencións, moitísimos premios en todo Brasil e en Salvador de Bahía, que é de onde son, e creemos que é unha oportunidade tamén única de ver un espectáculo de grande calidade. E a última hora teremos no Cuatro Camiños a Ju, unha cantante portuguesa, que é outra das ansias que tiñamos de abrir o espectáculo, o festival a outras artes, a danza, a música. Este ano podemos contar por fin cun concerto musical, que as letras son moi teatrais porque en parte é a banda sonora dun espectáculo realmente o concerto que vai facer, o que ten un interese, non hai unha ligación co teatro. O domingo pola mañan temos Agudo Teatre cun espectáculo infantil que eso foi creado en Oporto, Almanaque para unha viaxe, e pola tarde cerra o festival a compañía Por Volta de Logo Depois, tamén de São Paulo, de Picaraíba, e unha compañía que ganou premios, non só en Brasil, estuvo nun festival en Argentina, ganou o premio a mellor actriz, mellor espectáculo, un espectáculo sobre a dictadura brasileira, un espectáculo realmente que vai funcionar moi ben, un monólogo de Alessandra San Martín. E con isto acaba a programación, que como vedes é densa. Temos un día 5 espectáculos no mesmo día, 5 propostas, doblete todos os días, coa dificultade que implica dobles montaxes, etc., a nivel de logística e producción, e creemos que este ano o festival dé un salto de calidade en aras de consolidarse gracias ao apoio tamén de Galicia, de Brasil e de Portugal. Dende o Concello de Gondomar, eu creo que temos unha aposta moi importante, moi decidida por a cultura, moi importante tamén polo teatro, que de isto estamos falándose aquí. Realmente temos unha programación continuada bastante importante de teatro, unha programación diversa, moi diversa. Realmente o Concelleiro de Cultura, hai que decilo, está moi involucrado nesta labor. Por suposto que está todos os días na percura de apoios de outras administracións, de asociacións,
de centros culturais, de todo aquel que poda ter un interés ou que poda colaborar ou facer ou traballar ou o que sexa en prol da cultura. E tanto é o apoio que, bueno, incluso conmigo, pois digamos que incluso, vou decir así unha frase coloquial, da bastante a lata, non? Porque sempre está, pois eso, a ver como podemos facer máis cousas ou que podemos facer. E en eso, neste, incluso chegamos a pedirlle precisamente a Consellería de Educación e Cultura, de Cultura e Educación, vamos a decir así, mellor, neste caso, pois que colaborase con nós para ou a rehabilitación ou arranxo ou mellora do edificio do Auditorio Lois Tobío, do Auditorio Municipal Lois Tobío. Efectivamente, estamos en elo, creo que o necesitaba. Efectivamente, toda esta programación cultural que temos, que gran parte dela se desenvolve precisamente no auditorio, pois merecía ou quería que se lle fixera esa rehabilitación, a cousa pequena, pero bueno, nós temos un auditorio, creo que está no donde debe estar, é dicir, ten o tamaño que debe ter para a poboación que temos, para a vila que somos, e bueno, estamos encantados de que a Xunta de Galicia, a Consellería de Cultura, nos axude nesa rehabilitación, que creo que va a quedar estupenda, e que en unos meses teremos rematada. E neste caso, da Ponte na Escena, pois, bueno, tamén temos a colaboración da Xunta de Galicia a través da Consellería de Cultura, temos tamén a colaboración da Diputación de Pontevedra, por suposto, todas as colaboracións das compañías que teñen eles encontrado nos seus países de orixe. A parte técnica quedou claramente explicada por Santiago Veloso e por Francisco Núñez. E, bueno, para rematar, eu creo que quero ser moi breve, moi conciso. Por suposto, agradecer as compañías brasileiras, portuguesas, a francesa, as galegas tamén, claro, que estén aquí, a vos por fazer isto. E eu creo que dentro do Concello, nesta reflexión que estou facendo, pois temos esa obriga de alimentar o espírito, non? Ahora, en estes tempos, sempre se está falando de que é o prioritario, que non é o prioritario, que outras cosas son prioritarias, son aquelas, son estas, todo é prioritario. A cultura tamén é prioritaria, tamén temos que alimentar o espírito. Eu creo que as administracións temos que facer esa labor precisamente de mecenas ou de mecenazgo, é dicir, temos que apostar, temos que impulsar e temos que colaborar. Por eso, sempre, cando o concelleiro nos, ou min, me dice, oye, teremos facer isto, queremos facer o outro, eu sempre o apoio e sempre, eu, todo o goberno, estamos por esa labor. E por certo, sempre seguiremos traballando neste senso e sempre seguiremos buscando o apoio da Xunta, da Diputación, de outras administracións e, por suposto, das asociacións. Quero, como dicen, felicitar as entidades organizadoras deste festival que a Consellería apoia por este proxecto que une a proximidade cultural e tende pontes entre as artes escénicas de territorios a unha e outra beira do Atlántico, Galicia, Portugal e Brasil. Unha liña que, ademais, como todos vostedes coñecen, é unha das prioritarias que impulsamos tamén a través do que é o primeiro circuito de intercambio teatral entre Portugal e Galicia, que nos denominamos Troco por Troco. Sobre o que sí me gustaría facer fincapé sobre dúas iniciativas que se van desenvolver nestes días dentro do festival, e as que fixo tamén referencia en parte Santiago. Por un lado, o impulso da relación entre compañías profesionais e artistas afeccionados, e por outro lado, a programación didáctica especial para o público infantil. Respecto do primeiro destes puntos, quero agradecerles a organización o esforzo que fixeron para reunir neste concello unha ampla representación das artes escénicas en auxe na lusofonía con artistas recoñecidos por público e crítica, como ben sinalou Francisco Núñez. Pero, sobre todo, debemos valorar moi positivamente que este festival sexa un encontro aberto, non só no que se refira a representación na rúa en espazos diferentes aos habituais para chegalo a toda a cidadanía,
senón o que atinse ao convite que se está a facer para que as compañías de afeccionados poidan mostrar as súas montases en paralelo co programa das profesionais. É dicir, tratase de fomentar a cultura desde a base, facilitando oportunidades e visibilidade aos talentos que doutra terían dificultade para dar a coñecer as súas actividades ou a súa actividade. Parabéns, polo tanto, pola promoción do diálogo entre creadores, artistas e público e por esta aposta polas compañías locais e de afeccionados que fan, en moitos casos, un gran traballo anónimo e desinteresado de impulso e mesmo recuperación da nosa cultura. No referido á implicación do público infantil, cómpre celebrar a iniciativa de levar as artes escénicas ás aulas, a través dos encontros didácticos, os que fixo referencia a Santiago, que está previsto celebrar no marco deste encontro. A Escola do Século XXI caracterízase pola súa transversalidade. E, por suposto, nela deben estar presentes contidos relacionados coa cultura, estímulos á creatividade. Ninguén se lle escapa que a música, a arte, o teatro é necesario que este dentro e participe como un área máis dentro da escola e da formación dos nosos mozos. Neste caso, ademais, levar as artes escénicas aos centros educativos non é só promover o coñecemento por parte do alumnado destas disciplinas artísticas, senón darlle tamén a coñecer as particularidades e identidades identitarias da lusofonía, o patrimonio cultural tangible e intangible que temos en común. Trátase dun labor que xa se ven desenvolvendo desde hai anos a través dos responsables do programa educativo Ponte nas Ondas, coa colaboración da Consellería a través, en este caso, da Secretaría Xeral de Política Lingüística, e polo que tamén teñen recoñecementos como selo de boas prácticas iberoamericanas ler.es, outorgado polo Ministerio de Cultura, Educación e Deporte. Por outra banda, esa para rematar, gustaríame salientar o protagonismo que neste festival se lleva a dar ao traballo de recuperación que a Asociación Cultural para a Recuperación do Títere Tradicional Galego está a facer arredor da personaxe de Barriga Verde, o monicreque de luva que a familia Silvent levou por toda Galicia no que foi a primeira metade do século XX. Dar a coñecer figuras como esta, que xa forman parte da nosa tradición popular, da nosa cultura, é unha estupenda forma de achegarlles aos máis novos símbolos que forman parte do imaxinario cultural galego. Grazas, alcalde, polas túas palabras, grazas, alcalde, pola túa benvida. Hai que recoñecer que un concello pequeno non preto de unha zona urbana desenvolvida, neste caso, pois desenvolve este tipo de actividade, é un mérito moi notorio que, en todo caso, ten que ter a implicación directa e notase por parte do Concello. Polo tanto, gracias, alcalde, gracias a toda a corporación por, como ti ben dixeches, participar e facer partícipes a todos os cidadáns de Gondomar e que ata aquí se acheguen do que é a nosa cultura, neste caso, a través das artes escénicas, gracias a Deputación de Pontevedra pola súa implicación económica, gracias á Asociación Ponte nas Ondas, coas que vimos traballando, en as que temos a moitas reunións detrás con Santiago, e, por suposto, a Compañía de Limiar Teatro, así como as entidades, neste caso, colaboradoras que se acercan dende Brasil, Portugal, FFE, e, por suposto, de Francia tamén. Sen máis, pois, bueno, solo pedirvos a os que estades aquí representando a prensa que fagades chegar esta mensaxe a todo o mundo para que todo o mundo poda gozar durante 4 días, neste caso, dunha magnífica programación cultural no eido do teatro para que se acerque aquí, reitero, pois xente non só da comarca, sino a ver se podemos facer que se achegue xente de todo Galicia e incluso do norte de Portugal, que sería o que aquí pretendemos, sí. E ademais polo que a alcaldía estaría encantado. Nada máis e moitísimas grazas.